as mulleres que teñen algún lugar aí deixan de sinalar. É o que digo eu, defendendo o seu status e o seu lugar dentro das organizacións, acaban defendendo o sistema patriarcal. Cando o galeguismo absorbe así o feminismo no nome de todas as causas xustas, que as causas xustas son, sobre todo, que lle voten, quero dicir, porque é iso, a política chega un momento que é iso. Mulleres máis significativas, representativas e que teñen participación en política dunha forma ou doutra, están entre ser feminista, aquí, sen parabéns, sen chapas, sen tal, ou ser feminista, aquí, onde sae unha foto, fan unha entrevista, e traballo para o partido que ten que conseguir votos.